Que tal, como están? Benvidos ao Terras de Santiago, un espazo que, como cada semana, imos comezando facendo un repaso polas noticias máis destacadas e que marcaron a actualidade nestes días en diversos concellos da nosa comarca. Son estas. O servizo de atención telefónica nos centros de saúde xa leva funcionando dende o mes de decembro, pero só abarcaba os médicos de cabeceira. Dende agora, este plan da Consellería de Sanidade exténdese ao resto do persoal de atención primaria. Para dar a coñecer o servizo, a titular da área, Rocío Mosquera, visitou o Centro de Saúde de Sigüeiro no Concello de Oroso. A quen beneficia máis, evidentemente, aos ciudadanos, por iso tamén está aquí hoxe o alcalde, porque eles son os que deciden si queren ou non unha consulta telefónica, cando chaman, cando piden a cita, e se é así, se eles deciden que poden resolver cunha consulta telefónica e xa non ter que vir ao centro de saúde, pois a marcan como tal, como consulta telefónica, e despois é o profesional, o médico, o pediatra, o enfermeiro, o que o chama nun momento determinado, o número de teléfono que deixa, e se ve se se pode ou non resolver a consulta a través do teléfono. A conselleira agarda que a ampliación deste servizo sexa todo un éxito, tendo en conta que na actualidade os médicos de cabeceira reciben unha media de 3.500 consultas ao día a través do teléfono. Dende logo, no Centro de Saúde de Oroso, a iniciativa parece que foi moi ben acollida. Vimos aquí Oroso porque sabemos que os profesionais están moi contentos con esta modalidade de consulta, estaban deseando empezar os que non a tiñan todavía. Entón, bueno, pues esa foi a razón tamén de escoller Oroso para facelo, a parte, bueno, da acollida que sempre temos do Concello. Rocío Mosquera estivo acompañada na súa visita por varios representantes do ámbito da sanidade e polo alcalde de Oroso. Manuel Mirás aproveitou o encontro para expresar o seu desexo de contar no Centro de Saúde de Sigüeiro cun servizo de urxencias e de atención ás 24 horas. O Concello de Vedra vivirá este sábado unha importante xornada deportiva con dúas probas de duatlón. Trátase do primeiro circuito galego de duatlón de estrada que entra no calendario autonómico desta modalidade e que irá unido a outra proba escolar. Esta última está xa moi asentada no ámbito deportivo vedrés, xa que será a súa 8ª edición. A cita deportiva está organizada polo Club Olímpico de Vedra. Temos un club moi importante de duatlón, triatlón e atletismo en Vedra, conocido xa e reconocido a nivel galego e, por suposto, a nivel nacional, como é o Club Olímpico de Vedra, e a verdade é que os felicitamos por estas iniciativas e, por suposto, o Concello ten que estar apoiando a sempre e, na medida do posible, promocionándoas para que a xuventude deste Concello, e creo que isto é importante, pois sepa que o deporte é unha parte fundamental na súa vida. A proba puntuable a nivel galego, tanto en categoría feminina como masculina, contará cun elevado número de participantes, arredor dos 240. Pola súa parte, a nivel escolar, as inscricións son tamén para estar máis que satisfeitos. O que ven sendo tamén me parece a máxima participación que temos nos 8 anos que se leva facendo o duatlón. Pero, bueno, é unha mostra do crecemento que está tendo este deporte. Eu acórdome nas primeiras edicións que pasábamos non chegábamos á centena e cada ano vai a máis e sobre todo aquí en Galicia que parece que a pesar da climatoloxía que temos e tal, pois é un deporte que cada vez está aumentando máis o número de participantes. O circuito para realizar estas probas está trazado na parroquia de San Fins de Sales. A Xunta rematará no primeiro trimestre de 2015 a estación de tratamento de auga potable que lle dará servizo aos concellos de Ames e Brión. O conselleiro de Medio Ambiente, Territorio e Infraestructuras facía este anuncio durante unha visita ás obras na que estivo acompañado polos alcaldes dos dous municipios. Agustín Hernández salientou a importancia desta infraestructura. Que significa a execución de novas canalizacións que xa están totalmente rematadas e a execución dunha nova planta de tratamento de auga potable que é o que se está a iniciar nestes intres, unha actuación esta da planta de auga potable que vai significar 175 litros por segundo de suministro para garantir non somente o consumo actual de cerca de 40.000 habitantes, sino unha ampliación a casi 100.000 habitantes. Unha idea na que incidía o alcalde de Ames. Santiago Amor recoñeceu que o Concello non estaba de todo preparado para o aumento de poboación que ven experimentando nos últimos anos.
Ames creceu moito nos últimos 10, 15, nos últimos 20 anos, pero ese crecemento pois presentaba un déficit no que era a infraestructura de abastecemento, non? Vai a solucionar a problemática que tiñamos de abastecemento de auga en Ames, e que verán, tras verán, pois isto nos poñía en garda a hora de estar moi pendientes pois da capacidade que tiñamos para dotar de suministro de agua en cantidade e en calidade aos nosos veciños. Cando a etapa estea lista, Ames e Brión contarán por primeira vez cun sistema de abastecemento propio a través do río Tambre. A estación, situada preto da aldea de Pontemaceira, terá capacidade para tratar 175 litros de auga por segundo. A infraestructura está orzamentada en 8 millóns de euros, dos que o Concello de Ames aporta 400.000, o de Brión 200.000 euros e o resto corre a cargo da Xunta. E como o sábado pasado se celebrou o Día Internacional da Muller, na reportaxe desta semana queremos destacar 3 figuras. Son 3 mulleres da Estrada que foron as protagonistas dunha exposición fotográfica que organizou a Asociación de Mulleres Rurais Avelina Valladares. Imos facer un percorrido por ela e tamén adentrarnos un pouco neste colectivo. Fixeron do fío e a agulla un medio de vida, unha paixón. Foron mulleres que contribuíron ao progreso do seu municipio, a Estrada, e así o quixeron recoñecer a través desta mostra fotográfica as integrantes da Asociación de Mulleres Rurais Avelina Valladares. Grazas á recopilación destas imaxes, os visitantes puideron achegarse ao labor e á vida de 3 costureiras estradenses, Sofía Bermúdez, Amparo González e María Josefa Rivas. Lo pensamos más que nada porque, coincidiendo con el Día Internacional, pensamos que ya era hora de hacer un pequeño reconocimiento a todas aquellas que han trabajado dentro y fuera del hogar, ¿no? Nuestra asociación es Mulleres Rurais, no quiere decir que sean todas rurales, pero sí la gran mayoría. Quizás es uno de los sectores donde el tema de la mujer ha sido de soportar quizás más carga, ¿no? El hogar, los hijos, las tareas del campo, muy difícil. Y bueno, es algo que ya llevábamos mucho tiempo pensando y un día que nos decidimos dijimos, bueno, este es el momento. ¿Cómo las escogemos? Las escogemos a través de nuestras socias. Proponemos, en un principio fue a quién nos parece. E así foi como xurdiu a idea desta exposición fotográfica en feminino, que vai xa pola súa terceira edición. En la primera edición tuvimos a 3 maestras y 2 empresarias, en la segunda edición tuvimos un pack madre e hija que eran comadronas, tuvimos a una señora que la llamaban Ana y dos pobres porque era muy generosa y muy solidaria y muy querida, y después tuvimos una persona, una mujer que aparte de dedicarse al hogar escribía recetas de cocina, ¿no? Y escribió un libro que ya iba por la tercera o cuarta edición. Este año hemos querido centrarnos en un oficio, porque si no era muy difícil ponernos de acuerdo. Este año es el oficio de la aguja y el hilo, un oficio muy sacrificado. Sofía Bermúdez e Amparo González naceron en 1926, María Josefa Rivas 10 anos máis tarde. As 3 comezaron dende moi nenas a coser ata converterse en auténticas costureiras, como así queda demostrado a través dos seus deseños. Deseños que tamén nos permiten achegarnos a algúns detalles das súas vidas. En Sofía, la primera foto que os voy a enseñar es una instantánea que le hacen de sorpresa de un abrigo que se ha hecho ella a sí misma y que se lo está probando, ¿no? Y es simpático. Unos trajes de disfraces perfectos, un traje de novia que para aquella época de minifalda y bota alta ya marcaba un poco de estilo. Yo le preguntaba a Sofía que de dónde sacaba las ideas y ella me decía que tenía alumnas o amigas que se habían ido al extranjero, sobre todo a París, y que le mandaban lo que se conocía por los figurines. Y entonces de ahí sacaba las ideas. De Amparo, bueno, aparte de por lo que nos transmite la hija, que era una persona súper cálida, muy cercana a sus clientas, unos trajes de novia espectaculares. Y de Maruja, una mujer siempre con una vida social muy activa y que además ya veremos una fotografía que es su propio traje de boda, lo moderno del traje y del peinado para la época de la que estamos hablando.
Unha das protagonistas das instantáneas, Amparo, faleceu en 2012, por iso foi a súa filla a que puido desfrutar desta bonita homenaxe. Sofía e María Josefa si estiveron nesta particular exposición que fala delas. Yo recuerdo que Sofía, cuando terminé de hacer un poquito la presentación de su vida, porque siempre hacemos una pequeña reseña de su vida, y yo le comenté que había sido para mí un placer, ¿no?, ver primero su trabajo y luego haber tenido la posibilidad de conocerla más de cerca. Y ella me decía, yo no sé por qué. O sea, ellas tienen esa humildad que las caracteriza, es decir, si yo no he hecho nada fuera de lo normal, ni nada que merezca destacar, ¿no? Y bueno, yo creo que es un rasgo que las caracteriza a las dos que estaban. Y la tercera no estuvo ella, porque falleció hace 2 años, vino su hija, pero independientemente del trabajo y que queríamos dejar constancia de su persona, quizás un rasgo muy característico es el cariño, la adoración con la que su hija hablaba de su madre. A Asociación de Mulleres Rurais Avelina Valladares está facendo un bo arquivo fotográfico grazas á recopilación para cada unha das exposicións. O seu obxectivo é chegar a facer unha mostra máis grande con todas as mulleres homenaxeadas, aínda que teñen pendente organizar algo en memoria de Avelina Valladares, quen dá nome ao colectivo. Era una persona que era muy cercana a la estrada, una mujer que escribía y que luchó mucho, y como mujeres, creo que en aquel momento las personas que fundaron la asociación quisieron hacer un reconocimiento ya de por sí a una mujer emblemática de la estrada y con una profesión y una calidad de persona en mayúsculas. Y decidieron ponerle Avelina Valladares, y así ya el próximo año cumple las bodas de plata. A marxe desta exposición, a Asociación Estradense de Mulleres Rurais ten unha intensa actividade. O colectivo aglutina arredor dunhas 500 socias, aínda que activamente participan sobre a metade. Hace actividades, charlas informativas y formativas, por ejemplo, nos acogemos a unos proyectos que tiene la Diputación, el Pensa en Ti, el Tita Me Contas, donde hacemos cosas como talleres de memoria, que estamos haciendo este año, de nutrición y dietética, siempre cosas enfocadas hacia la mujer, viajes, desplazamientos. Bueno, quizás es el momento, ¿no?, de vivir un poco o un poco mejor lo que no pudieron vivir en años anteriores. Mujeres ya de una edad avanzadas, porque ya te digo, la asociación tiene 25 años y casi todas ellas son jubiladas, hay algunas todavía que trabajan, pero casi son la inmensa mayoría mujeres de la tercera edad. Jóvenes. Estamos ahí intentando a ver si viene, pero bueno, como que cuesta, ¿no? A lo mejor desde fuera da la sensación de que son una asociación para mujeres mayores y que las jóvenes no tienen cabida, todo lo contrario. Aquí nos gusta sumar. A mostra fotográfica permanecerá aberta durante todo este sábado 14 na sede de Nova Galicia Banco, na Estrada. Momento agora para ir de festa, porque o domingo Boqueixón viveu unha das súas xornadas grandes. En Lestedo celebrouse a súa tradicional festa da Filloa, onde houbo alrededor de 15.000 persoas, repartíronse 40.000 pezas deste doce típico do Entroido. Imos ver como foi todo ese ambiente, onde tamén estiveron autoridades e xente de diversos ámbitos como o da cultura. É unha cousa que é de toda a parroquia, unha festa gastronómica que hai moitos anos que a está habendo,
De primeiro empezamos a facer con faúsca do monte. Había que ir ás tablas, a facer tablas no serradero para poder facer os mostradores. Están buenísimas. Solas, as filloas solas. O chorizo é outra historia. Gustame máis a do filloeiro. A da pedra é a novedade. Isto ocorreu hai 9 anos, hai 10 anos, que saqueina un pouco pensando en que para aportar un pouco a facilidade do traballo para as comisións, que se pasaba moito traballo facendo as filloas a man. Produto galego tradicional, máis antigo do que pensamos, porque empezou en Grecia, seguiu en Roma trouxo aquí. Cambian un pouco amoados con os ingredientes, porque, por exemplo, en Ourense por aí fana con sangre, aquí non. Fana na pedra, no filloeiro, na tapa do pote. En fin, a filloa é un produto netamente galego. Eu comín filloas en diferentes países de América, feita por galego, naturalmente. Eu creo que a filloa non lle ten nada que envidiar a crepe, máis ben nós creemos que a crepe é unha copia da nosa filloa, non? Eu creo que hoxe quedou aquí patente co discurso que nos fixo o académico Neira Vilas, o importante que é a nosa cultura gastronómica, o que teñen aprendido outros países de nós, e o único que nos falta aos galegos é creernos que somos capaces de facer eso e moito máis. Unha festa da filloa que, como sabedes, é interés turístico, na cal os veciños del Estedo traballan arreo durante máis de 15 días para que o día doxe as filloas non falte nada. Dentro de... Bueno, quero dicir que neste sentido unha festa que para o Concello de Boqueixón é moi importante, xa que é unha das máis importantes que temos no Concello, independiente de outras pequenas. En realidade a filloa, a diferencia da crepe mundialmente coñecida, é que aquí pódese facer a filloa de sangre, que é bastante típica, e sobre todo que cabe calquera ingrediente.
o máis significativo é que é o acompañamento dos nosos entroidos, que é o produto típico e sobre todo unha temporada típica. Eu creo que a filloa é a gran diferenciadora e sobre todo que fala de Galicia. A verdade é que son moitísimas filloas por metro cuadrado, efectivamente isto é unha festa de moito producir, pero é que tamén moito comer, porque despois hai que facer a digestión a todo isto. Para todos os que somos ullans é un gran orgullo, é unha festa de moitísima referencia. A filloa para nós é un postre, é un alimento, e é sobre todo a cultura gastronómica de todos cantos medramos ás beiras do río Ulla. Para rematar este espazo Terras de Santiago de hoxe imos quedar cunhas imaxes sobre unha ruta de sendeirismo que atopamos no concello de Touro. Voltamos xa a semana que ven, graciñas pola súa atención e vémonos no próximo Terras.